Boas tardes. Imos principiar este acto de descoberta do monumento a don Fermín Bouza Breiro. A mí correspóndeme nada máis que facer as presentacións porque vai haber intervencións e, por lo tanto, serei breve. Pero, dentro da brevidade, teño que agradecerlle en nome da Irmandade Xurídica ao señor alcalde, ao Concello de Pontevedra, pola colaboración que tivo connosco nesta homenaxe, a Deputación, que hoxe está representada por Bergoña Estévez, a deputada, e o señor secretario xeral de Política Lingüística, don Anxo Lorenzo. A seguir, as presentacións que van a intervir son Xoaquín Monteagudo, presidente da Irmandade Xurídica, logo fará o escritor e académico don Xosé Luís Franco Grande, o secretario xeral de Política Lingüística don Anxo Lorenzo, o alcalde de Pontevedra, don Miguel Anxo Fernández, e o turno final de agradecemento de Isabel Bouza Breiro. Por lo tanto, ten a palabra don Xoaquín Monteagudo. Boas tardes a todos, queridos amigos, excelentísimas autoridades, familiares de don Fermín Bouza. Moitas gracias pola súa asistencia. Eu vou falar moi brevemente para, de alguna maneira, contextualizar o acto que hoxe aquí celebramos. Como sabedes, os componentes da Irmandade Xurídica Galega constituímos esta asociación hai 5 anos, ven sendo unha asociación que é continuadora doutra na que vimos traballando xa desde o longo período de 25 anos. O motivo esencial que nos moveu a crear estas plataformas, e en concreto a Irmandade Xurídica Galega, era a necesidade de incorporar a lingua galega, o galego, unha vez declarada a lingua oficial do Estado e na Comunidade Autónoma de Galicia, incorporala como lingua de traballo aos ámbitos profesionais nos que nos movemos, todo o que fai referencia á Administración de Xustiza e ás profesións xurídicas, e o que fai referencia tamén aos servicios públicos esenciais como son a sanidade, a educación e, en definitiva, todo o que é o aparello administrativo do Estado. Parecíanos que, unha vez constituído o Estado constitucional e democrático e organizado o Estado das autonomías, un símbolo esencial do pobo galego e da cultura galega como é a lingua, necesariamente tiña que ser un elemento vertebrador da democracia en Galicia. Esa é a nosa tarefa fundamental e neso están todas as nosas angurias e traballos ao longo de todos estes anos. E fomos xuntando alrededor desas ideas os profesionais e funcionarios das diversas administracións públicas, especificamente da Administración de Xustiza, e as profesións xurídicas como abogados e procuradores. Ao par deso, parecíanos natural e lóxico que recuperásemos ou recobrásemos a memoria dos nosos devanceiros, dos que nos precederon no tempo, que de alguna maneira mantiveron acceso ao facho da cultura galega, da lingua galega, ao longo dos séculos da historia. Daí que, desde que se creou a Irmandade Xurídica Galega, nos diversos actos que fixemos en Castro Caldelas, en Celanova, en Santiago, en Lugo e este ano en Pontevedra, aproveitemos a ocasión cada ano para recobrar a memoria e honrar a memoria daqueles persoeiros que, a noso ver, son dignos precedentes do noso traballo e que gracias a eles se prolongou e pervive hoxe a lingua galega no ámbito noso e a cultura galega. Este ano decidimos, así como outros anos, empezamos en Castro Caldelas con maxistrados e fiscais, Claudio Movilla, Orencio Pérez, Casado Nieto. En Celanova honramos a memoria de Sebastián Martínez Risco. En Santiago honramos a memoria do maxistrado Daniel García Ramos e do notario Vitorino Gutiérrez Aller. En Lugo, ano pasado, honramos a memoria do ilustre abogado Pedro González. Este ano, en Pontevedra, que é onde celebramos o acto vindeiro sábado, pareceunos necesario recordar a don Fermín Bouza Breiro. Don Fermín Bouza Breiro é coñecido por todos como intelectual, como poeta, como investigador da prehistoria da arqueoloxía de Galicia, pero nós quixemos recobrar a súa memoria
porque foi un de nós, foi un profesional, un funcionario da Administración de Xustiza e un profesional da Xustiza, e nos parecía que era necesario recobrar esa memoria de don Fermín Bouza Brei, porque, digamos, o aspecto da súa vida, da súa actividade profesional que une a nós. Pensamos que Fermín Bouza Brei é unha das devanceiros nosos que é digno representante da cultura galega, e celebramos este acto hoxe e o do sábado na idea de que se tivésemos a sorte de que don Fermín Bouza Brei vivise hoxe, lle tocase vivir neste tempo, estaría entre nós na Irmandade Xurídica Galega e sería probablemente o presidente da Irmandade ou un dos membros máis sobranceiros dela, e sería un digno representante da cultura galega no mundo da xustiza e no mundo do dereito. Moitas gracias. Excelentísimas e ilustrísimas autoridades, queridas Maricha, Isabel e Xosé Luis Bouza, é este un acto que para min ten unha relevancia e unha entidade moi grandes. Teno, e por iso quero xa que as miñas primeiras palabras sexan os meus parabéns para o Concello de Pontevedra por promover esta iniciativa que culmina neste acto de homenaxe a don Fermín Bouza Brei, neste acto que agora mesmo estamos celebrando. É unha felicitación que me sae da dentro, porque este acto é, ou ten que ser, ou eu vexo así, como un acto de xusticia con don Fermín Bouza Brei, e porque don Fermín é moito o que aportou a este país, a cultura deste país, traballando por amor ao arte, como se acostume decir, a marxe da súa profesión, por vocación, por ilusión, por entrega ao seu país. É un acto de xusticia, pero para min hai outra cousa máis importante aínda. É, ou penso que debe ser, un acto de simpatía. Eu sempre digo que a xustiza que entre a simpatía, entre a xusticia e a simpatía, elixo a simpatía, porque a xustiza é a simpatía é generosa, a xusticia non o é nunca, pero ten que ser forzoso e indispensable que na vida, na trayectoria esta de don Fermín, a xusticia brille por enriba de todo, pero ao seu carón ten que estar a simpatía hacia un home, hacia unha obra, hacia unha entrega como poucas veces se puderon encontrar en este país. É tamén un acto moi importante porque a min prodúceme unha gran satisfacción reatoparme de novo aquí despois de moitos anos cos seus fillos, con Maricha, con Isabel, con Xosé Luis, porque eu vinos casi medrar sendo uns rapaces como da idade que hoxe teñen os meus netos. Iso é un acto que a min me parece moi emotivo. Don Fermín, para min, Bouza Brei será sempre don Fermín, era así como se lle chamaba entre os rapaces daquela época. Para don Fermín, Galicia era unha especie de mundo cheo de incógnitas e de recunchos que necesitaban ser iluminados. A isto consagrou toda a súa vida, a proxectar luz sobre tenzas ignoradas, o que estaban en sombra, o que non se sabían delas. Así nos foi facendo patente un país dende moi diversas disciplinas, que van dende a numismática á epigrafía, da prehistoria á historia, da paleografía á biografía, e aínda, e con moi elevado acerto, a creación literaria, iniciando, como todos ustedes saben, unha corrente literaria que se denominou neotrovadorismo.
Todo isto sin ser titular burocrático ou administrativo de ningunha cátedra. Don Fermín fixo todo por vocación e por amor ao país. Deuno todo, non pediu nada, nin siquiera nos momentos máis difíciles da vida, que tamén os tivo como todo o mundo. E se todo isto pode parecer heroico, aínda hai que engadir algo moi importante que lle deu moita alegría, eu sei non ben, que lle deu moita alegría nos últimos anos da súa vida. Este home, sin ningunha cátedra oficial, só coa cátedra da sabiduría que el tiña, da dedicación, da ilusión, que era moita a que poñía en todas as súas cousas, a finales dos anos 60 crea unha escola de investigadores os que el formou, os que foi orientando e os que deu ilusión. E que todos seguiron o ronsel do seu mestre, desenvolvendo todos eles o traballo que el hasta ese momento facía el só. Quero omitir adrede os nomes de todos eles porque son todos ben coñecidos no mundo académico. No mundo académico e fora dele. A Universidade Oficial, expedidora de títulos e pouco máis, non soubo nin poido de ninguna maneira darlles o que don Fermín lles deu. Unha orientación, un camiño a seguir, unha ilusión. Iso é a gran obra dun mestre, pero dun mestre que nin tiña unha cátedra oficial, nin tiña ningunha subvención, nin tiña nada máis que o seu amor ao país e a súa ilusión. Decíalles, e a min pareceme que isto é o máis importante que quero eu subliñar aquí, que este é un acto de xustiza e de simpatía. Eu non podo separar unha cousa da outra. É un acto de xustiza que lle debemos, que lle seguimos debendo e que lle seguiremos debendo a quen tanto nos deu sen pedir nada. E de simpatía, porque esta, a diferencia da xusticia, como decía, é sempre xenerosa. Don Fermín necesita desa xenerosidade amplia, desa xenerosidade fresca, desa xenerosidade da simpatía. El foi xusto cando era moi difícil selo, e chamolle ser xusto a ser consecuente cos seus ideais de toda a vida e, sobre todo, cos seus compañeiros de xeración, algo que non todos poden dicir. E foi tamén xeneroso, moi xeneroso, espléndidamente xeneroso, na súa entrega por enteiro ao seu país, sempre empuxado polos seus ideais. Por iso, nós, como país, temos a obriga moral de ser xustos con el e debemos ter tamén a aberta e fresca xenerosidade da simpatía coa súa figura, coa súa obra e co seu exemplo. Unha vez máis, quero resaltar, quero subliñar os meus parabéns ao Concello de Pontevedra. Esta iniciativa é unha iniciativa que chega un pouco tarde, pero nunca é tarde cando as cousas están ben. Debeu ser xa por toda Galicia moito antes, pero bueno, este país é o que queríamos facer. Aquí somos moi dados a homenaxear fantasmas e fantasmadas e ao mellor esquecémonos de cousas que son moito máis importantes, como neste caso don Fermín. Tamén quero, e con isto remato, que cheguen os meus parabéns aos seus fillos Maricha, Isabel e Xosé Luís, aquí presentes, para min neste acto tan emotivo que tributamos a aquel home sabio,
bo, entusiasta, xeneroso e patriota exemplar que foi o voso pai. Señor alcalde de Pontevedra, señor fiscal superior de Galicia, saúdo tamén a Xesús Palmou, que está entre o público, conselleiro do Consello de Contas de Galicia. Desculpo a presenza hoxe aquí entre nós do presidente da Deputación de Pontevedra, que por motivos de axenda non pode estar, pero sí que nos acompañan dúas deputadas provinciais, Begoña Estévez Bernárdez e Ana Vázquez Reboredo. Compráceme hoxe poder compartir con todos vós este acto no que temos a oportunidade de recoñecer o esforzo, a trayectoria e o entusiasmo dun home empeñado en collerlle o pulso á historia, intervindo nela con entusiasmo. Fixo a través de múltiples ámbitos nos que destacou tanto no plano persoal como no plano profesional, como galeguista desde moi novo, como membro fundador do Seminario de Estudos Galegos en 1923, naquela xuntanza na casa do Castro de Ordoño, onde se criara Rosalía de Castro, como publicista precoz, como poeta renovador e innovador, como prehistoriador, arqueólogo e como xuiz recto. Fermín Bouzabrei móstrasenos antes de 1936 como paradigma de cidadán galego. A partir daquel momento, a circunstancia foille severamente adversa, malia que tentou salvala para ben del e dos que a carón del compartían infortunio, algo que fixo sempre con valentía e determinación. A mesma determinación que marcou un frutuoso traballo de investigación, o indiscutible prestixio acadado en diversas ramas do saber humanístico viuse recoñecido co ingreso en numerosas corporacións científicas, como Real Academia de Historia, a Sociedade Española de Antropoloxía e Etnografía, a Sociedade de Xeografía de Lisboa ou a Real Academia Galega, institución que en 1992 lle dedicou o Día das Letras Galegas. Pero moi especialmente eu quixera aproveitar a ocasión para destacar unha das vertentes de Bouzabrei tal vez menos coñecidas e que estou convencido de que o libro sobre a súa figura, que creo que tedes todos e todas, promovido precisamente pola Irmandade Xurídica Galega, contribuirá a difundir. Refírome á súa pretensión de modernizar a linguaxe xurídica, que entendeu necesariamente como unha empresa, como un obxectivo unido á extensión do galego neste ámbito, no ámbito da xudicatura. Unha pretensión que, sen dúbida, se enmarca no seu xeito de entender a xustiza, enraizada no seu pobo, na súa xente e na súa lingua. A día de hoxe queda aínda moito por percorrer no camiño da normalización do galego no ámbito da xustiza e coido que este aspecto terá que ir avanzando ao pé do actual proceso de modernización que se está producindo no sector. Por iso é importante facermos visibles iniciativas e actitudes positivas cara á lingua, como foi no seu momento a de Bouzabrei. Difundir e continuar o seu legado é hoxe parte da nosa tarefa, dos que cremos que a nosa lingua é viva e ten futuro. A historia real de Fermín Bouzabrei móstranos unha persoa comprometida con causas xustas, polo que constitúe un acto de xustiza recoñecer agora o seu valor e o papel que ocupa na historia de Galicia, na historia de todos os galegos e galegas. A de hoxe representa unha excelente oportunidade, unha excelente homenaxe a un home que tivo como proxecto de xuventude ser nao senlleira, pero que o ceo, astros e vento lle furtaron ese desexo en boa medida. Aquela nao senlleira de Bouzabrei, primeiro poemario do autor, co que deu inicio á corrente neotrobadorista na literatura galega, volve a navegar agora polo mar de Arousa que o viu nacer, para ficar para sempre no ronsel das nosas costas, do noso presente e do noso futuro. Remato os meus parabéns, polo tanto, en primeiro lugar, á Irmandade Xurídica Galega por promover este recoñecemento tan necesario que busca manter viva a figura e o recordo dun home que mostrou e que demostrou a súa total entrega a Galicia. Quero igualmente felicitar o Concello de Pontevedra
e tamén a Deputación de Pontevedra, e no caso da Deputación quero recoñecer e felicitar por iso a contribución na edición do libro impreso na imprenta da Deputación e tamén no caso da Escola de Canteiros que fixo ese pedestal de pedra do busto que dentro dos momentos inauguraremos e descubriremos. E finalmente quero trasladarlle no nome da Xunta de Galicia a familia de Fermín Bouzabrei aquí presente os meus sinceros afectos por compartir con nós e estar hoxe aquí neste día de celebración. Moitas grazas. Autoridades todas que estades hoxe aquí, que son moitas, eu supoño que me esquecerei de alguén, pero bueno, quería saludar ao presidente da Audiencia que se encontra aquí, presidente do Colexio de Abogados, desde logo ao Fiscal Superior de Justicia de Galicia, aos representantes da Diputación Provincial, ao señor Secretario Xeral de Política Lingüística, a todos os membros da Irmandade Xurídica Galega e, como non, a familia de Fermín Bouzabrei. Tamén aos veciños e veciñas da Parda e a todos vós, amigas e amigos. Temos hoxe a grandísima honra de inaugurar este busto en honra de don Fermín Bouzabrei e temos moitas razóns para estar ledos e sentirnos ben orgullosos. En primeiro termo, por ensalzar a figura dun persoeiro que dedicou a súa vida a múltiples actividades intelectuais e profesionais que o fixeron brillar en campos tan diversos como a literatura, o ensaio histórico, a cultura popular e, sobre todo, no seu impecável traballo xudicial nos momentos máis escuros da longa noite de pedra. Tamén, con Bouzabrei, lembramos a gran fervenza de opinión que cristalizaron despois do franquismo na reivindicación dos máis altos ideais dunha Galiza recuperada, dona de si mesma e rehabilitada nas súas dimensións máis esenciais. E, por último, e non por iso menos importante, a dimensión urbana do acontecemento, grazas a que a cidadanía de Pontevedra quererá máis, se aínda se pode, a este cidadán exemplar co que nos identificamos especialmente pola súa entrega á recuperación da memoria histórica deste país e as súas xentes. Isto tamén é engrandecer Pontevedra, facela máis cidade, enchela de símbolos positivos, dotala de iconos agradables para os seus veciños e veciñas, difundir as mellores esencias deste país que nos falan do que fomos, do que somos e, polo tanto, tamén do que queremos ser. Se Bouzabrei é o berce de tantas cousas da Galiza contemporánea, Pontevedra tamén é o espazo ideal para desenvolvelas e darlles utilidade e armonía. Grazas, moitas grazas á Irmandade Xurídica Galega pola súa iniciativa e por contribuir a honrar a esta cidade cos símbolos, con un dos símbolos máis dignos e positivos da Galiza. Moitas grazas. Simplemente quero agradecer no meu nome e no nome da miña familia ao Concello de Pontevedra, ao seu alcalde, a Irmandade Xurídica Galega, esta fermosa lembranza de noso pai. É un momento de emoción e satisfacción porque o tería sido, sen dúbida, tamén para el. Queremos agradecer, ademais, a todos os que fixeron posible coa súa presencia este acto tan entrañable. Moitas gracias a todos.